Houbo tensións hoxe no pleno da Deputación, en primeiro termo entre Elena Muñoz e o presidente accidental César Mosquera. Muñoz solicitou explicacións sobre a decisión do pleno de non aceptar unha moción do seu partido na que solicitaba explicacións sobre supostos casos de corrupción de Carmela Silva co suposto enchufe da súa cuñada no Concello de Vigo. Mosquera insistiu en que o pleno non lle competen estes asuntos. O encontronazo repetiuse con Nidia Arévalo cando Mosquera lle pechou o micro por excederse en tempo sobre asuntos que nada tiñan que ver coa moción que se estaba debatindo. Me gustaría, por favor, se o secretario me pode decir se isto é así ou non. E o de quitarme a palabra antes de terminar, que non se repita, por favor, yo rogo, presidente accidental. O que Mosquera deixou claro que hai que ceñirse o tempo establecido e deixar de facer do pleno un circo. Creo que rematou usted o debate. Non hai máis cuestión de orden, pero sí quero facer unha reflexión. Por favor, creo que hoxe había unha composición aquí de público, que obviamente non pediron oír, que este presidente, os grupos estes, podemos coller, sacar as desafortunadísimas declaracións que fixo un concelleiro do PP en Pontevedra ninguneando os de Forcarei, podemos abravear isto hasta decir basta. E non o fixemos. Non o fixemos. Por que? Non por facer ningún favor a ninguén, porque non creemos que este pleno se poida convertir en un circo, verdad? De vir aquí a falar de calquera cousa que se ocurra a última hora montando a bronca por calquera cousa. Un pleno que aprobou cos votos a favor do grupo Son, Marea e BNG unha moción pola diversidade fronte á eucaliptización.